Reformase o Código Penal, delito de financiamiento ilegal por prevaricación, inhabilitación do sufraxio pasivo, a prisión que non sea, non se pode evitar por pago de débeda, só cos votos do Partido Popular. Con eso se odi todo. Con eso se odi todo. Unha lei que debería partir dun amplo consenso. Vostedes síntense orgullosos de decir aprobou solo o Partido Popular en contra de todo o mundo e, polo tanto, sin ninguna capacidade de diálogo, con nula capacidade de acordos. Eso, dende logo, yo fan pagar as urnas, como yo fixeron pagar, pola súa prepotencia, súa soberbia, o seu non querer facer nada máis que o que o seu partido dicta, independentemente dos intereses da sociedade e do que pense toda esa sociedade que non é do Partido Popular. E está absolutamente igual. Así, despois, temos que escoitar o Partido Popular cando perde vir a falar de diálogo. E Rita Barberá di que está disposta a falar de diálogo, o Esperanza Aguirre quere falar de diálogo a boas horas. O partido da soberbia, o partido da soberbia, o partido que ten unha corrupción estrutural de norte a sur e de este a oeste de todo o Estado, con causas abertas en todos os xulgados do país, e veñen de soberbia a decir que son os únicos que se preocupan de cumplir a legalidade e de que non haxa financiamento ilegal dos partidos. De verdade que é increíble. É increíble o valor que lle votan. E moito máis que veñan hoxe a contarnos eso despois dos resultados do domingo. Deberían de ter claro que a xente, os galegos e as galegas son máis intelixentes do que vostedes se creen. E saben que minten, e saben que todo o que está pasando ahora estos días coa lei de transparencia, la de bo goberno, boa administración, todo propaganda. Saben que son vostedes os reis da propaganda e que non lle ofreceron nada a este povo durante todos os anos do seu goberno máis que miseria, desemprego, salarios baixos, pobreza, pobreza enerxética, peches de comedores escolares, ancianos que veñen retornados da migración tendo que pagar multas a Facenda, mentres as causas por financiación ilegal do Partido Popular se suceden unha tras outra. O primeiro que tiñan que facer sería vir aquí e dar explicación se de verdade queren transparencia e queren loitar contra a corrupción, vir a dar explicacións de que ocurre coa Operación Z. Que pasou e cales son as implicacións? Que pasaba con Marcial Dorado naqueles anos? Que pasa con ese diñeiro da Caixa B do Partido Popular que sale de Galiza? Por que non explican todo iso e depois falamos de que medidas podemos tomar para evitalas? Vostedes pretenden chegar aquí como salvadores da decencia, e que me parece de verdade indignante. Indignante para o povo que leva soportando todo isto todos estes anos. E moito máis cando seguimos vendo como manipulan os medios de comunicación, sobre todo os medios de comunicación públicos. Daba noxio ver a información das eleccións municipais na televisión galega. Noxio. Eu tiven que cambiar de cadena. Vaya rematando, noxio. Por favor. Porque o Partido Popular non perdía, nin ganaban os outros. O Partido Popular sempre gañaba. Era tremendo a manipulación. Como dá noxio ver o carrexio de votos de ancianos sacados das residencias de ancianos para coa papeleta na man para ir a votar. E vostedes falan de loita contra a corrupción. Por Dios, por favor, teñan un poquinho de vergonza e de respeto polo povo, nada máis. Moitas grazas, Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, señor